Son Yaiza e vou vos a falar sobre o cabaliño de mar. Pertence ao grupo dos equinodermos. O cabaliño de mar é un dos animais máis curiosos que existe. Aproximadamente existen 33 especies de cabaliño de mar. Presentan unha característica única entre os peixes, de ter a cabeza en ángulo recto. O cabaliño de mar ten unha cola prensil e, polo xeneral, enróllase hacia diante e hacia atrás. Teñen o corpo cuberto de unha armadura de placas ou aniños de constitución ósea. A súa reproducción é sexual e o seu proceso é largo. Primeiro, a hembra quedase embarazada e despois xuntan as colas o macho e a hembra para que a hembra poda pasar os ovos ao macho e el quen ten as crías. Son uns animais voracísimos e principalmente aliméntanse de camaróns, ostras, ameixas e outros pequenos animais mariños. Habitan nos fondos mariños de augas templadas, entre as algas e as rochas. Toda a información saqueina da Wikipedia e de algúns libros. Escollino porque pareceme moi interesante e curioso.